Como creamos un foro? Damos de activar a edición, imos a engadir unha actividade, foro. Aquí poñemos un título, foro de dúbidas, por exemplo. E aquí, pois, o que ten que facer o alumnado neste foro, vale? Ou para que é o foro, ou o tema do foro, unha de dúas. Se quixera un foro normal, simplemente para dúbidas, con guardar esta configuración nos chegaría. Se queremos que o foro sexa puntuable, entón teremos que poñer aquí que vamos a puntuar, por exemplo, a media das aportacións ao foro, vai a calcular a nota, e que a nota vai a ser, por exemplo, sobre 10, no apartado de puntuacións. Ademais, como queremos que sexa unha tarefa, en completado de actividade, en lugar de marcar manualmente, terei que poñer a actividade como completada cando se cumpran as condicións. E debo premer que se vexa, que se cualifique e que teña polo menos, pois, por exemplo, un fío de discusión. É dicir, que cada alumno teña engadido polo menos un novo tema de discusión ao foro, ou que comente a dous fíos de dous compañeiros, por exemplo. Aquí, o que queiramos poñer para valorar a tarefa e a participación do foro. De acordo? Ben, un exemplo é o foro de presentación. O foro de presentación, esta é a descripción, se vamos a editar a configuración, aquí di que hai que engadir un novo fío, só pide eso, perfecto. Entón, vaise puntuar coa puntuación máxima sobre 10, vale? E o completado de actividade só exixe que o alumno debe recibir unha cualificación e que o alumno debe crear unha discusión. De acordo? Isto en canto a crear un foro. Como se usan os foros? Ben, nós estamos nun foro, se queremos engadir un novo fío de discusión ou un novo tema de discusión, prememos engadir. Poñemos un título para a entrada do fío, por exemplo, presentación. E logo aquí escribimos o contido do fío. Vale? Daríamoslle a comentar no foro e xa está. Se queremos engadir un arquivo anexo, os anexos temos que arrastralos aquí, deste xeito. Imos ao noso ordenador, abrimos a carpeta onde está o arquivo e o arrastramos. Se aparecen os puntos en azul é que está admitindo o arquivo. Se aparecen en vermello e o soltamos aí non funciona, en azul. E prememos comentar no foro e continuar. E xa vemos o noso fío engadido, que podemos entrar nel e vemos o que escribimos e o arquivo anexo. De acordo? Para engadir imaxes e enlaces é un editor de texto normal. Tamén hai que decir que na primeiros 10 minutos, creo que son, ou 15 ou 5, non lembro ben, podemos editar o noso fío e facer modificacións, pero despois dun tempo xa non. De acordo? Veña, xa podedes facer as tarefas dos foros.